A deputada Noa Presas e o deputado Iago Tavares enunciaron as emendas presentadas aos orzamentos da Xunta para o ano que ven. Unhas contas que, segundo indicaron, volven a abandonar Ourense e que non responden ás necesidades da cidade. Nin pretenden resolver os problemas de Ourense, nin son novidosos en ningún programa, nin atender as necesidades que podemos ter aquí. E por iso, dentro do Bloque Nacionalista Galego, presentamos unha batería de emendas das que poderá falar Noa, que é a que sabe máis de todas estas cousas, pero partindo dunha cousa, dun modelo de cidade, que é o que lle falta a democracia orensana e o que lle falta ao Partido Popular. Pola súa banda, a deputada Noa Presas deu conta das emendas presentadas pola formación nacionalista durante a tramitación do proxecto de orzamento. Vemos tamén propostas repetidas de centros de saúde que non avanzan e que non se incorporan no orzamento, como é o Centro de Saúde de Mariña Mansa. Quero insistir en que non hai un só euro específico para ningún centro de saúde de Ourense nestes orzamentos, porque é un orzamento que abandona os servizos públicos do noso país, que non hai nestes orzamentos nin xestión pública do CAP, nin unha soa residencia de maiores pública nova para Ourense, nin tampouco novos centros de saúde. Por avanzar, pois non avanza tampouco nun plan director conxelado que non se executa realmente. Quero recordar que o novo edificio de hospitalización tiña que estar rematado en xaneiro de 2025 e non vai nin sequera pola metade.